Este un deses días nos que estás especialmente orgullosa da Marea Atlántica, porque fai o que ten que facer. Fai no goberno, pero fai no tamén na oposición. E acabamos de presentar o acordo orzamentario co Partido Socialista ao Goberno de Inés Rei aquí no Concello. E un momento especial, sabedes que o ano pasado non houve orzamentos actualizados porque o Goberno Municipal non presentou unha proposta para debater e para negociar, pero este ano sí que hai. E o froito non só de que a Marea Atlántica vai apoiar os orzamentos necesarios, senón de moito traballo detrás, en interlocución coa cidade tamén e na proposta e no deseño de políticas bastante municipalistas. É un todo un paquete de medidas, me gustaría resaltar unhas cuantas, as que teñen que ver co dereito á vivenda, 9 millóns de euros, se aborda por primeira vez no Concello da Coruña tamén un plan de saúde mental, con todo un paquete de medidas, os coidados son un eixo tamén fundamental, no coidado á dependencia, en atención, no coidado de persoas coidadoras, que nunca nos podemos esquecer delas. A emerxencia climática a través das políticas enerxéticas, avanzar na eléctrica municipal, pero tamén na expansión das zonas verdes, esa outra medida importante para combater o cambio climático. E, sobre todo, de maneira moi relevante, os barrios e a distribución de investimentos e de servizos municipais como eixo conductor de todos os orzamentos para abordar moitos conflitos que, dende o noso punto de vista, son evitables. O Goberno agora ten que executar. A Marea Atlántica, dende a oposición, estará vixiante para que executen ata o último céntimo, porque agora non deberían ter excusa e o importante é que todos eses fondos, todas esas políticas, cheguen a quen as necesita.